Grazas, señora presidenta. No último pleno que se celebrou neste Parlamento, a preguntas da deputada do BNG Carme Adán, pudemos constatar de boca do conselleiro de Economía e Industria que existe unha aposta firme da Xunta de Galiza por fiar o futuro do país, a suposta creación de emprego ou desenvolvemento de diversos proxectos mineiros no noso país. Mesmo se desprende da actuación, da intervención de dito conselleiro, a anuencia da Xunta de Galiza cun proxecto que, como de Corcoesto, habería que ter en conta antes de prestarlle ese apoio as graves contraindicacións que desde o noso punto de vista ten. Contraindicacións desde o punto de vista económico, porque se trata, como xa temos manifestado en diversas ocasións, dun proxecto de tipo colonial que promove simplemente unha economía de enclave, unha empresa estranxeira, de capital estranxeiro, neste caso canadiana, Edgewater, ven ao noso país simplemente coa intención de extraer os nosos recursos sin promover ningún tipo de transformación deses recursos nin nesta comarca nin no noso país, xerando pouco emprego, emprego de baixa calidade, emprego pouco cualificado e que desde logo non aporta ningún valor engadido esta explotación de ouro en Galiza. En todo caso, reportaralle valor engadido a dita empresa no Canadá. É un proxecto catastrófico desde o punto de vista ambiental, tanto para o noso medio natural como para a saúde das persoas, tanto no presente como no futuro. No presente porque se opta, ademais, por un proxecto de explotación mineira a ceo aberto co método de cianurización, que, como todas e todos sabemos xa a estas alturas, despois dos múltiples debates habidos neste Parlamento ao respecto desta cuestión, é o método máis agresivo, máis perigoso e máis obsoleto que se podería aplicar para a obtención de ouro. É perigoso no presente porque é claramente agresivo e obrigará a pasear polo noso país en camións toneladas de cianuro, e é tamén no futuro porque permanecerán no lugar de dita explotación durante centos, miles de anos os restos en balsas de cianuro. É, ademais, un proxecto que, desde o punto de vista territorial, tamén é catastrófico polo gran impacto que vai ter no territorio e na súa economía. Desde o punto de vista económico é un proxecto absolutamente excluinte, porque non é compatível con ningún outro desenvolvemento económico na zona, nesas 770 hectáreas de explotación a ceo aberto, nin en todas as zonas circundantes do conxunto da comarca. Desde logo, é incompatible con outros usos que teñen gran potencialidade nesta comarca, que son moito máis intensivos na creación de emprego, con moitas posibilidades no ámbito da transformación e, polo tanto, con moitas posibilidades no ámbito da creación de riqueza e de valor engadido, aquí na comarca de Bergantiños, aquí en Galiza e non no Canadá. Creación de riqueza e de valor engadido aquí e para as persoas que viven e traballan nesa comarca, e non creación de riqueza e valor engadido para unha soa empresa e que nin siquer vai trasladar aquí esa riqueza. Por iso, o Bloque Nacionalista Galego trae aquí esta iniciativa para contrapoñer dous modelos de desenvolvemento económico, porque nós non queremos que o Partido Popular e o Goberno da Xunta de Galiza continúen utilizando a excusa da grave situación económica na que estamos, a excusa da grave situación de desemprego e, polo tanto, da inmensa necesidade que teñen os galegos e as galegas, tamén os galegos e as galegas de Bergantiños, de ter un posto de traballo, que se utilice esa excusa para perpetrar esta agresión. Porque nós creemos que a comarca de Bergantiños, e así está constatado e pode certificalo calquer, ten
outras moitas alternativas polas que apostar para xenerar moita máis riqueza e moito máis emprego que esta mina explotada a ceo aberto. A comarca de Bergantiños, como todas vostedes saben, ten un gran potencial no sector primario, tanto no agrícola, no gandeiro, no forestal, na pesca, no sector turístico e tamén unha gran potencialidade no sector da transformación de todos estes produtos. O único que se precisa é impulsar medidas concretas para facer frente ás diversas debilidades que existen en cada un destes ámbitos productivos. Por empezar, polo sector agrario, existen 9.000 explotacións nesta comarca que se asentan en 118.000 parcelas. Só 3.400 hectáreas están concentradas e 1.500 en execución. Existe un gran potencial tanto no ámbito da pataca como doutros elementos da horta e que, ademais, teñen unha importante capacidade de xenerar transformación. Polo tanto, vemos que unha das principais debilidades que ten o noso sector productivo agrario nesta comarca é a excesiva atomización e a excesiva fragmentación da propiedade. Por iso, o Bloque Nacionalista Galego propón na súa iniciativa que, ademais de rexeitar expresamente este Parlamento e desbotar definitivamente o modelo baseado nunha mina a ceo aberto que utiliza ademais o método de cianurización, se poña en marcha de forma urxente coa suficiente dotación orzamentaria un plan de recuperación e dinamización económica da comarca de Bergantiños, que no ámbito da agricultura tería que poñer como medidas máis urxentes un plan para rematar as concentracións parcelarias decretadas previa determinación da súa inequívoca e clara vocación de interese agrario. Realizar un proceso específico de promoción do Banco de Terras e da súa funcionalidade e do seu funcionamento coa finalidade de promover a incorporación de terras con clara vocación agraria e con clara aptitude agraria que actualmente están improductivas para incentivar a explotación tanto agraria como gandeira desta zona. Facilitar a comercialización dos produtos hortícolas da zona, establecendo algún tipo de carimbo, algún tipo de label de identificación da procedencia destes produtos que garanta que foron producidos a través dun modelo productivo respetuoso co medio ambiente e que garanta a calidade e a orixe destes produtos ao tempo que se favoreza a comercialización conxunta por parte dos produtores para que sexan eles quen participen da cadea de valor deses produtos. No ámbito do sector forestal, tendo en conta que esta comarca dos seus 744 km cuadrados, 421 están ocupados por superficie forestal, bastante máis do 50%, é imprescindible apostar por un modelo forestal que sexa quen de fornecer de materias primas de calidade a unha industria de transformación, que xa existe na zona, que se podería dimensionar moito máis se somos quen de producir madeira que valga para algo máis que para triturar, para convertir en pasta de papel ou en pellets para calefaccións, e para iso é preciso fomentar a agrupación dos propietarios forestais e apoiar as súas iniciativas, así como as das comunidades de montes que teñan como orientación a explotación multifuncional e sustentável do monte. Apoiar tamén non só o aproveitamento do monte para a produción de madeira, senón para outros usos. Esta comarca ten unha gran potencialidade de produción cárnica, fundamentalmente no ámbito do silvopastoralismo, que non se está aproveitando en absoluto e que a través destas medidas se poderían
impulsar e, ademais, crear, como dixemos con anterioridade, materias primas de calidade para o sector da transformación. Tamén é preciso colaborar cos propietarios forestais, ben sexa particulares como de comunidades de montes, na mellora xenética das súas producións para adaptalas ao territorio, para conseguir producións de máis calidade, con fustes máis adaptadas ás necesidades do mercado de transformación da madeira e, por suposto, tamén na mellora da mecanización das súas explotacións. Estamos ante unha comarca que ten importantes recursos no seu mar, pero que tamén ten debilidades. Unha das principales debilidades que ten o sector extractivo é precisamente que é únicamente extractivo, que a maior parte do que se extrae do mar, tanto no ámbito da pesca de baixura como do marisqueo, nin se transforma, nin se comercializa na propia comarca, senón que gran parte mesmo sae do mar en portos como da Coruña ou Ferrol, que non están situados nesta comarca. E, polo tanto, para que iso teña capacidade de xenerar máis emprego e máis riqueza na propia comarca, é preciso mellorar as infraestructuras portuarias para que poidan descargar na propia comarca as capturas procedentes da baixura. É preciso desenvolver medidas para que se poidan realizar poxas nos propios portos onde se desembarquen os propios portos da comarca, para que se poida empezar a xenerar dinamismo económico en torno a ese produto na propia comarca, e tamén apoiar aquelas iniciativas que engadan valor aos produtos da pesca e do marisqueo desde o principio, desde o propio cultivo das sementes, no caso do marisco. E, finalmente, tamén propoñemos medidas no ámbito do turismo, porque estamos ante unha comarca que ten tanto desde o punto de vista costeiro, das súas praias, dos seus cantís, dos portos pesqueiros, de monumentos de interese arqueolóxico na propia costa, de todo tipo de celebracións etnográficas, un gran interese, pero que tamén no interior ten unha oferta importante que o que precisa é ser posto en valor a través dun plan de apoio a iniciativas de posta en valor dos recursos turísticos. Hai estudos que din que gran parte dos establecementos turísticos non se adaptan ás necesidades dos seus potenciais usuarios e, polo tanto, desde a Administración se debería apoiar a esas instalacións para que se modernicen, para que se adapten ás necesidades dos turistas e ofrezan algo máis que un simple aloxamento. E tamén neste ámbito sería preciso recuperar un plan tan importante como o das que se prevía, as medidas que se prevían no plan de megalitismo desta comarca, que temos que recordar que é unha das máis importantes en riqueza megalítica do noso país, que de ser posta en valor, desde logo sería un foco importante de xeneración de emprego e riqueza. Cremos, para rematar, señora presidenta, que con esta iniciativa se contrapoñen claramente dous modelos de desenvolvemento: un destructivo, excluinte, perigoso, sin perspectiva de futuro, que é permitir unha mina a ceo aberto que, ademais, vai utilizar o método de cianurización para extraer o noso ouro e que non vai crear ningún valor engadido, ningunha transformación, ningunha riqueza nesta comarca, fronte a outro modelo baseado na posta en valor daqueles ámbitos nos que temos non só unhas condicións materiais inmelloráveis para poñer en valor, senón que temos coñecemento, temos capital humano e temos, en definitiva, todos os recursos que o único que precisan é unha posta decidida e un impulso por parte da Xunta de Galiza. Nós esperamos que o Partido Popular aposte por un proxecto de futuro, por un proxecto sostible, por un proxecto xenerador de emprego e non por un proxecto que simplemente é curtopracista e que só vai beneficiar a un único operador, que é a empresa que vai explotar o noso ouro. Máis nada, moitas grazas. Moitas grazas por posicionar.